Ola, ben querido alumnado de básico. Imos poñer agora unha muiñera moi bonita, a muiñera de Ponte Sampaio. Esta peza ten varias partes, ten moitas partes, vale? Pero o que me interesa sobre todo é o desplazamento dos baixos, que é moi interesante, o desplazamento cromático, sobre todo, decir, ir por semitonos hacia baixo, que queda moi bonito, vale? Vai a soar moi cargante, pero realmente o que me interesa é que aprendedes a facer este tipo de arranxos, vale? Entón, imos coa primeira parte. Para buzuki, despois farei o vídeo de guitarra, para o buzuki é interesante que partamos desta base porque imos a ir baixando esta... Mira, partimos desta postura, plin, no sétimo traste que facemos un re no 3, como tedes no io armónico, vale? Re no 3, pero sería aquí. Re no 3, despois baixamos un dedo, despois volvemos a colocar a mesma postura, pero no traste 5, para facer o do sexta novena, e baixamos outra vez. O sea que hai que repetir o mesmo movimento dúas veces. Po pam pi pam pi para pa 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 para pa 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 pira pa. Isto queda moi bonito, vale? Despois de aquí xa iríamos a si bemol, mar 7, que é postura que xa coñecemos. Pam pa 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 pari pa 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 la no 3, e rematamos en re no 3 aquí. Primeira parte, vamos facela. ¿Vale? Segunda parte. Acorde de la muerte. Re séptima. Sol menor, la no 3, fa si bemol fa 7, mi bemol disminuido, la re, tira re, sol, la, fa sexta, si bemol, sol, perdón, mi bemol, mi menor bemol quinta, ¿vale? Tercera parte, muy fácil. Ahora ven algo difícil que de baixos tamén. ¿Vale? Sería re no 3, re sus, re menor con baixo en do, e isto que é un re menor con baixo en si bemol, la no 3, repito esta parte, re menor con baixo en si bemol, disminuido, última parte, está máis fácil, somos así e arrastramos, vale? Toda a peza xunta, así parame, vale? Ya está todo explicadiño. Despois ide parado nas partes máis complicadas no vídeo, vale? Vai nos dar un vídeo de 5 minutos aquí ou 6. E vamos alá. 1, 2...
Ay, perdón. Bo confinamiento. Ata logo.